Dende o Sindicato Labrego Galego, dentro da plataforma por un Monte Galego con Futuro, estamos dentro desta manifestación para reclamar novas políticas para un rural vivo, con actividade labrega e na que o abandono, xunto coa mudanza climática, non nos faga ter lumes que non conseguimos apagar. 3% da superficie que se queimou este agosto queimouse en Galicia e este é un factor que se repite. Este é un auténtico drama porque arden casas, arden granxas, arden animais, arden os medios de vida das persoas, arde o medio ambiente, arden paisaxes únicas e de gran valor. Unha vez máis, pois temos que ser os afectados os que saian a protestar as rúas, non? Esperemos que dentro de 5 anos ou que non volva a pasar algo semellante, porque é moi triste ver que só os veciños, cando nos unimos, conseguimos afastar unha guerra que é a do lume. Esperemos que cambien as cousas tamén, que o monte que está abandonado, que se lle poida dar utilidade. Se non hai cambios importantes, isto vaimos repetilo para o ano que ven, para os seguintes. Co tema do cambio climático, imos ter veráns máis longos, imos ter episodios de seca, imos ter cambios no clima que favorezan estes incendios, e se ademais temos un monocultivo continuo de especies pirófitas, se ademais temos superficies continuas con unha gran carga de combustibles, se ademais temos intereses que non están nada claros de expulsarnos do territorio, incluso proxectos como poden ser os eólicos ou outros, que non está pois nada claro, que non lles interese ese rural baleirado, pois estamos ante un problema enorme e unha amenaza que fai que seña imprescindible cambiar as políticas que están hoxe facendo desde os gobernos da Xunta de Galicia en particular. Outro factor sería toda a precariedade que hai nos medios de extinción, todas as dinámicas de privatización e de intereses espurios que fan que moitos brigadistas non teñan os medios, non teñan as condicións laborais, non teñan a formación e vayan ademais expoñer rapaces de 18 anos a súa vida para loitar contra estes incendios. Impórtanos a todos, todo é noso, porque somos un país. Porque non somos... Ojalá poder expresar todo o que sinto, pero hai cousas que, bueno, é complicado. Foron días moi duros, esperemos que para os nosos fillos por veña un futuro mellor.